A poucos días da inauguración, o autor Luís Bello supervisaba coa técnica de cultura os últimos detalles da montaxe da exposición fotográfica Pasaporte a Latinoamérica, que a partir do próximo venres se poderá visitar na Casa de Cultura Noyesa. Todos os aspectos son importantes e non pode deixarse nada a improvisación. Afincado dende hai anos en Estados Unidos, o autor trata de enseñarnos nesta mostra multicultural, composta por unhas 40 instantáneas, o traballo realizado por el durante 4 anos en diversos países de Latinoamérica. Viaxando a tantos países e tendo a oportunidade de conocer culturas tan espectaculares, impresionantes e ricas, pois que le dan unha forma necesidade de mostralo e de ensinalo. Cousas incluso tan chamativas como pode ser pois a prostitución no Brasil ou os cristos negros en Guatemala. Son imaxes que pois para un galego das Rías Baixas pois son moi chamativas, non? Por iso a exposición non vai deixar ninguén indiferente, e cada cuadro, cada imaxe, cada fotografía pois ten un mensaxe moi especial e moi forte que o ides ver cando estades vendo a fotografía, por suposto. Dende o Concello fan unha chamada á veciñanza a asistir ao acto inaugural desta mostra, que se abrirá ao público este próximo venres a partir das 8 da tarde, nun acto no que, ademais do autor, estarán presentes representantes municipais e tamén da Asociación Agaela. Creemos que vai a ser un éxito, entonces, bueno, pues nós aí vai haber outras colaboracións tamén con Luís, que poida ser unha persoa, digamos, un enlace casi entre dous continentes, non? Como pode ser América e Europa, a través de Noia e de Galicia, xa que nós estamos en outros proxectos tamén de cara a ese Portus Apóstolo e ao Xacobeo, e poder botar man de unha persoa que está ali instalada e que nos poida botar un cable en ese aspecto e poder aproveitarnos de toda a súa sabiduría e de todo o seu traballo técnico que fai ali, non? A exposición poderá visitarse na Casa de Cultura Noyesa ata finais de febreiro.